No, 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 sai bene. Se su vamos a mais uma banqueta. Era muito mais alta. Temos que exixirlle ao goberno que saia das urnas do 20 de novembro que ten que defender esos sectores productivos porque son definitivamente os que poden impulsar na Galiza a creación de emprego na medida que desenvolven a nosa economía. E nesa mesma dirección a garantía do benestar das persoas. Por tanto, ademais do emprego, está a defensa co Bloque Nacionalista Galego, está a facer xa de que non se recorten absolutamente nada das políticas sociais e nomeadamente aquelas que son pensións, que son sanidade pública, que son educación pública ou servicios sociais. Nos defendemos que o Estado non pode resolver os problemas de déficit recortando políticas sociais ou nesa decisión que tomou o Goberno Zapatero e que nos anuncia Rajoy que vai facer de recortar o gasto social. Nos entendemos que o Estado que ten que afrontar é unha política de incrementar os ingresos que permitan garantir xustamente ese benestar que decíamos e a creación de emprego. E isto, desde o Bloque Nacionalista Galego, é facer unha reforma fiscal en profundidade, unha reforma fiscal que incremente a progresividade do sistema actual. En definitiva, un sistema que faga unha redistribución da riqueza de maneira máis xusta, de maneira máis equitativa, que permita, como digo, ter os fondos suficientes para garantir ese benestar das persoas. O Bloque Nacionalista Galego, durante esta campaña, vai facer presentación de todas as propostas que facemos, pero xa nomeo algunhas porque é unha proposta moi clara que mesmo xa temos defendido na legislatura que rematou e que incluso poderíamos decir que conseguiu algunhas melloras a pesar de que non creen que sexa necesario ou que non se deba incrementar os impostos. Nos entendemos que incrementar os impostos a renta máis altas é a xustiza distributiva que estamos a reclamar e que, polo tanto, ese tipo de políticas son aquelas que nos van a garantir creación de emprego e os servicios básicos que garantan ese benestar que estamos a defender. Nada máis para este momento de presentación de candidatura. Anunciar que imos a traballar moi intensamente coas persoas explicándolle o noso programa, o que fixemos e as nosas propostas do que imos a facer e transmitir á cidadanía algo que é total e absolutamente certo. Os candidatos que se presentan en Galiza para representar os galegos e galegas, neste caso os pontevedreses nas Cortes Xerais, somos os únicos que vamos a facer ali o que hoxe en campaña electoral estamos a comprometer que imos a facer. Por eso somos a garantía de que efectivamente os votantes saben a quen van a votar porque saben que con ese voto vamos a facer o que hoxe nos estamos comprometendo na campaña electoral. Moitas grazas.